14 de marzo, Día Mundial do Ril. Un 85% dos casos de lesión renal aguda, que é un dos principales causantes da enfermedade renal crónica, atópase en países de baixos ou medianos ingresos. Países nos que os enfermos en moitas ocasións teñen que costearse o seu tratamento. O lema deste ano precisamente é saúde para todos, saúde renal para todos, non? Exacto, saúde renal para todos, porque o recuncho do mundo onde vivimos é un lugar privilexiado. Non podemos obviar, é un lugar privilexiado para vivir esta enfermidade. Non todo o mundo a vive do mesmo xeito noutra esquina do mundo, non? A eso nos referíamos, non? Nada máis empezar, que en moitos lugares o que teñen é que costearse a diálise, por exemplo, e moitas persoas pois non poden facer eso e bueno, falecen. Aquí temos a sorte de vivir no primeiro mundo e ser pioneiros en canto á saúde e ao trasplante renal. Hoxe é un día que está moi centrado na saúde renal, é dicir, no que implica ter os riles sans, e no que implica que haxa unha sensibilización social con respecto a iso, porque estamos bastante concienciados con moitas patoloxías e de como debemos de cuidarnos cara a elas, pero de cara a como cuidar os nosos riles non estamos especialmente familiarizados, non? Familiarizadas moitas veces. E sobre todo se temos en conta que non doe, que é unha enfermedade que a veces aparece de maneira silenciosa e que cando nos decatamos, bueno, pois a veces está avanzada xa, non? É unha enfermidade terriblemente silenciosa na que ao redor dun 25% das persoas que a padecen están diagnosticadas, pero hai un montón de persoas que precisamente por ese silencio non están diagnosticadas, non? E o non estar diagnosticado pois implica pois que o pronóstico da enfermidade seguramente vai a ser peor. Nos últimos 10 anos ten subido a porcentaxe de persoas con enfermidade renal un 30%. Cando falamos dun 30%, estamos falando dun grupo de poboación moi alto. Isto vai enlazado con que se espera que a enfermidade renal crónica sexa a segunda causa de morte no Estado español, polo cal non estamos falando dunha situación baladí, non? Desde ninguna situación caprichosa. Estamos falando dunha situación real que require, Alcer como entidade naceu hai 40 anos porque, como comentabas, había 9 de cada 10 persoas falecían porque non tiñan acceso a un tratamento de diálise. Neste caso non é así agora, é dicir, hoxe en día as persoas temos un acceso á sanidade pública na que se nos atende no tratamento renal sustitutivo que corresponda, ben en diálise, ben en trasplante, pero certo é que hoxe é un día de reivindicar as políticas de prevención, para que as persoas podamos ser detectadas con anterioridade. Hai factores de risco como son a hipertensión, a diabetes ou obesidade, non? A hipertensión, hoxe estamos agora mesmo rematamos os actos, non, de todo o día no que estivemos en moitísimas mesas facendo, por exemplo, medicións de glicosa e medicións de tensión. Para que? Pois porque a tensión arterial e as indicadoras de azúcar vinculados a diabetes están moi vinculados ao dano renal.